nada, gracias por vir. Insistindo que dixo César, aparte de que esteamos os dous aquí arriba, isto é un proceso do que fixeron parte, pois, Lucía, que anda por aí poñendo voz, Suso, do arquivo, máis xente recompilando imaxes, etc. Despois do que dixo él, a parte que me toca a min, falar un pouco máis do que, do que foi, sigue sendo, ou debería seguir sendo, o conflito en sí. Pero non vou facer un repaso histórico, porque iso é, pois, a motivación principal do documental. O que vou facer é, moi breve, porque realmente que estamos aquí é para velo. Vou partir do punto no que acaba o documental, que é aproximadamente pola primavera do ano pasado, cando se presenta o plan Cumbia, non? Temos a situación actual, que era que decía ele, temos un problema de contaminación na auga que está instalado, que deixou de ser estacional, ao principio, os primeiros anos, aparecía con condicións climatolóxicas propias do inverno. Agora, as análises e os resultados das medicións demostran que está instalada. Evidentemente, meses de verán, pois, é máis aparatoso porque a cor que adquira a auga é moi, moi chamativa, non? A parte importante dicir que as medicións que se están facendo augas abaixo da presa siguen detectando a presenza desa alga tóxica. Entonces, o que temos é, a parte dun problema medioambiental, é, sen pretender ser alarmista, pode chegar a ser un problema de saúde pública, non? Sabemos que pola conca do río están as captacións de auga potable que bebe toda a conca do Salnés, esa que hai 10 anos se pretendía abastecer de auga potable, non? Un dos nexos de unión que temos entre o pasado, entre hai 10, 12, 15 anos e hoxe, é o fatídico conselleiro Agustín Hernández, o que hoxe é conselleiro de Infraestructuras, Medio Ambiente, Territorio, mas o nome que lle deu, non? Ele é o autor, ele era o presidente de Augas de Galicia cando se levantou a obra, ele é o autor daquela famosa fe de ratas, coa que no estudo de impacto ambiental simplemente modificaba os topónimos. Iso desenvolvese despois, ímolo ver para que non coñezo de que estamos a falar. Hai que entenderlo, non? Hai que entender que él, despois da súa magnífica labor que fixo, é promocionado, premia, non? Digamos que a palabra é ascende, non? Era presidente da Augas de Galicia, agora é conselleiro. Entón, él, chegado aquí, ten que ser duro a toparse de fronte cun problema que él xerou, non? Que é, de novo, a obra. Vese na obriga de darlle unha solución, e o que se lhe ocorre a ele, máis os que están ao seu redor, é o chamado Plan Umbia. O Plan Umbia presentouse en marzo do ano pasado, consta de varias intervencións, pode ser a limpeza de marxes, a intervención sobre depuradoras e tal, pero principalmente é o máis seguramente chamativo, é o que citaba antes César, é o tratamento experimental con codia de eucalipto. A todos nos sou raro a primeira vez que os coitamos, pero, bueno, efectivamente, agora vemos que está ali, cada X meses botan ali un pouco de eucalipto, tal. Pero, bueno, todo isto, o Plan Umbia, digamos que en tempos nos que o dogma está a suprimir mestres, médicos e hospitais, a austera xunta do PP de Feijóo, pois, presenta un plan a 4 anos que custa máis de 20 millóns de euros. O tratamento do eucalipto son aproximadamente 300.000 euros, non? Que resultados hai? Os resultados que dan as medicións, non os que digo eu, é que segue habendo igual ou maior concentración de microcistina que nunca. De feito, ano a ano vanse superando os registros do ano anterior e vanse batendo marcas. E as imaxes falan por si soas, non? O problema de fondo, un dos múltiples problemas de fondo que hai nesta historia é que todo está asentado sobre unha gran mentira, non?
O plan Umia o que fai é partir dunha análise falsa. O plan Umia, con toda a prepotencia que os caracterizou sempre, que os caracteriza agora, a análise que fai é en ningún momento cuestiona o encoro como problema, non? O encoro, como dixo antes César, é maravilloso e serve para prevenir catástrofes maiores, non? Entón, a partir de aí vais construindo unha teoría que chega ao insulto, non? Porque digamos que o titular desa teoría é que o problema de contaminación do encoro é das actividades agrogandeiras e da semente do millo. É dicir, a culpa dos veciños, non? Ainda por enriba de todo isto. Entonces, chegados a este punto, demostrada pois a ineptitude, porque hai que dicilo así, non? Ainda por enriba é unha ofensa. A culpa das actividades agrogandeiras xusto agora que nas hai. Xusto agora que despois de rematarem con elas, agora que non quedan vacas nas aldeas, nin queda o que era actividade propiamente dita, agora é a culpa é das vacas, non? Bueno, vale. Demostrada e reflexada xa a ineptitude e incapacidade deste personaxe, máis de outro que quixera nombrar, como é Francisco Menéndez, que é o presidente de Augas de Galicia, é certo que a cada quen hai que repartir o que lle toca, non? Entonces, o que non podemos obviar tamén é a actuación dos concellos, dos tres concellos, Cuntis, Caldas e Moraña, que son cómplices, que acatan esta versión oficial, que fan parte da mentira e que, pois, a aceptan, non sabemos a cambio de que. Sería, por desgracia, hasta entendible, non? Que os que comparten a mesma militancia, as mesmas siglas, acepten esa versión e rexeiten por en dúbida calquer posicionamento oficial, ainda que realmente é unha barbaridade, non? Que estemos aceptando que porque son do mesmo partido que non lle leva ao contrario. É dicir, isto dá unha idea de a que punto chegamos. Pero non todos os alcaldes son do mesmo partido. Dicir, en Caldas, e ata hai pouco aquí tamén, en Moraña, as siglas eran distintas, e sempre foron aceptando esa versión. Entonces, xa para rematar, como falaba antes da mentira, o que estamos é asistindo que a instalación da mentira como forma de goberno, non? Xa é o mesmo dicir o que sexa, non hai control, non hai límites, engánase descaradamente a xente que abre todos os días a porta da casa e ve o que ten, e na televisión están contando outra cousa, non? Entonces é o mesmo dicir, como se dicía daquela, que non hai petróleo nas praias, que as praias están esplendorosas, como dicía César, hai 15 días a televisión pública di que non se detectou toxina no encoro e no río durante todo o ano 2011, ou, pois, por poñer outro exemplo, dice que se recortan médicos para garantir a sostenibilidade do sistema sanitario público ou que se abarata o despido para garantir o emprego. Non? Chegados a este punto xa todo é igual. Remato e resumo pois eso, arrepiante a cantidad de fondos públicos que se están a malgastar sabendo de antemán que non é a solución, non? O que se está facendo é evitar sempre escapando, ya que é realmente a única, segundo os expertos, solución definitiva, eficaz, que é a demolición do encoro, volver a permitir que o río discorra libremente. Ante este panorama, sabedores, creo xa que a esperanza pois, nas institucións realmente o que fai é de autoengano colectivo que nos está contendo a todos. Quero aproveitar para... Bueno, creo que máis xente que a mí, somos varios os que compartimos a idea de facer un chamamento, a recuperar o espírito daqueles anos, a volver a sacar estes actos reivindicativos, porque isto non deixa de ser un acto reivindicativo, sacar estes actos reivindicativos á rúa, recuperar as rúas, que en realidad eu penso que é o único espazo no que nos é natural e no que somos fortes. Temos a razón como defensa, eu creo que teñamos entonces o compromiso como ataque, non? Nada máis pola miña parte, agora vemos o...